Se xa visitaches a exposición Galicia un relato no mundo na Cidade da Cultura e tiñas interés en repasar os seus contidos ou se non tivestes oportunidade de poder achegarte ao Museo Gaiás, podes revivir a experiencia a través da exposición virtual Galicia un relato no mundo. A exposición lévate pola disposición orixinal dos obxetos na mostra ao longo das salas e ademais en moitas delas incorporamos materiais multimedia que fan que esta visita non sexa solitaria. Estamos nós contigo, tanto eu como os guías do propio museo, explicamos moitas das pezas, das súas curiosidades e tamén do seu sentido dentro dese relato xeral de Galicia un relato no mundo. Se ademais o complementas co acceso de balde ao catálogo da exposición que tamén tes na web da Cidade da Cultura, tes toda unha serie de materiais que farán que a tua visita virtual sexa realmente moi satisfactoria e te permita mergullarte con calidade dentro dos contidos desta mostra.